Diferenza entre escoba e vasoira. En galego, cando nos referimos ao utensilio de varrer, deberíamos empregar o substantivo vasoira. Sen embargo, usamos a palabra escoba. E con esta palabra estámonos a referir ao xogo de cartas. Coa baraxa española. Conexo e coello. Serven como exemplo das formas casteláns que se disfrazan con aparencia de formas galegas. Se en castelán é conejo, parece que poñendo o xe se transforma en galego, e non ocorre así, xa que debemos cambiar ese xe por un dobre L, e así a forma correcta é coello. Con sartén e tixola, unha vez máis, temos un exemplo moi claro da influencia do castelán. Cando empregamos sartén como substantivo para referirnos ao utensilio de cociña que serve para fritir, é que en galego debemos dicir a forma correcta, que é a forma de tixola. Empreguemos os substantivos debidamente, dígocho eu.